Desde a CIGA Ensino vimos xa, desde hai tempo, arredor do 8 de marzo, o Día da Muller Traballadora, levando a cabo distintas iniciativas e traballos para realmente, por un lado, reivindicar da propia Administración Educativa que leve a cabo distintas accións para que a igualdade entre homen e muller se faga realidade, e, por outro lado, pues, te, mesmo momento, publicando diferentes materiais que aporten material didático para o traballo nos centros escolares, non? E, conscientes de que a educación é un elemento primordial e fundamental para que realmente se cumpra na práctica a igualdade entre xéneros, non? Mas indicando nun momento que realmente a barbarie, podemos decir, se apodera da mente de moitos homens ou de algúns homens a respeito do asesinato máis vil, máis brutal sobre a muller, non? E que do que mal pois, está demasiadas veces da actualidade e moitas veces con números que sobre como foron estes días pasados por de catro persoas asesinadas no mesmo día, non? Dito eso, o que pretendemos a presentar estas medidas por un plan de igualdade no ensino é primeiro van a constatar que no ámbito tanto xurídico como é solamente legal ou legislativo, pois a igualdade entre homens e mulleres pois está considerada eso como tal igualdade. Sin embargo, a realidade, os feitos pois están moi lonxe deste recoñecemento formal, non? E, sin lugar a dúbidas, hai que pensar que a historia neste sentido, é dicir, os roles que se lle abdicaron a muller como sociedade leva consigo que sean difíciles de superar, non? Pero mesmamente tamén temos que pensar que, aínda que son eso, razóns moitas veces que están fora do ámbito educativo, si non podemos quedar con brazos cruzados nin que a Administración asuma as responsabilidades que mesmamente ten no marco establecido na Lei do Traballo de Igualdade de Mulleres de Galiza, que recolle a obligatoriedade das administracións públicas de levar a cabo os planos de igualdade, non? Neste momento, pois, a Consellería de Educación non ten iniciado ningún tipo de iniciativa nin de acción neste sentido, entón o que pretendemos é, pois, bueno, poñer en coñecemento, de feito, se lle remitimos a Consellería de Educación un escrito demandando que se tiña que poñer a elaborar ese plan de igualdade, que tiña que, bueno, haber un foro, unha comisión no cal desde as organizacións sindicais do ámbito do ensino, pois poidéramos facer as nosas aportacións, e, bueno, ese plan de actuación sobre a igualdade no ensino, pois tiña que, entre outras cuestións, facer un análise de cal era situación actual, unha diagnose, na medida en que a ninguén se nos escapa, aínda que dé a impresión que no ámbito do sino a discriminación ou a desigualdade entre o muller non existe, non é así, non? Se analizamos as cousas a fondo, pois vemos como podemos atopar datos que a promoción máis ou menos interna é menor na muller que no home, podemos atopar datos como a formación tamén, moitas veces a muller está impedida de poder levar a cabo porque ten que conciliar a vida laboral que a vida familiar, ou mesmamente como no campo se cada licencias por estudos, ou no campo de acceso, no campo mesmamente pois da innovación ou investigación, pois podríanos dar uns resultados no cal nos amosara que realmente esa igualdade real na práctica tamén se ve imposibilitada porque a muller, tamén no ámbito dun ensino, ten que atender unha serie de traballos que, do que mal, pois están condenadas, entre aspas, a facer, a pesar que estemos a falar dun ámbito como é a educación. Por tanto, desde esa perspectiva, a perspectiva de coñecer cales son as condicións laborais, e mesmamente retributivas, porque aínda que os salarios son iguais entre homens e mulleres no ensino, son iguais aqueles xerais, pero como consecuencia de desempeño de cargos directivos, como consecuencia, pois, mesmamente desempeño de outras funcións, pois iso tamén leva aparellado, moitas veces, unhas retribucións diferentes, non? Ou, mesmamente, actitudes sexistas, ou, como dicía antes, a conciliación da vida familiar co laboral, o acceso e selección,
etcétera, etcétera. Non son aspectos que están sin analizar e que lle corresponde á Consellería de Educación, partindo desa situación ben analizada, ben contrastada, ben diagnosticada, contando evidentemente coa colaboración activa do que son, neste caso, as organizacións sindicais, que nos levará a cabo proxectar cales deben ser os objetivos, cales ser os fundamentos e as accións que deben ter un plan de actuación para a igualdade no xilo. Eu se dou a palabra a Dores, que vai explicar pormenorizadamente o traballo que realizamos. É somente iso que o que demostran moitos ámbitos da sociedade de cal é a composición de altos cargos nas empresas ou altos ou responsabilidades ou mesmamente na política, pois iso tamén se traslada ao mundo do ensino. O estudio pois, está baseado fundamentalmente no desempeño de cargos directivos, nas direccións, e podemos constatar como 2/3, mentes que as mulleres supoñen aproximadamente 2/3 do que son o profesorado hoxe do ensino non universitario, é dicir, sin embargo, pois acceden á dirección como tal os directores ou directoras o 45% nada máis, non? Miraremos, e vai agora expor, cales son as variedades que se dan, as situacións que se dan, mas normalmente que son diferentes nos niveis educativos do ensino. A levar adiante este traballo, estivemos pensando cal dos aspectos da situación da muller podería ser evidenciar máis pois a súa discriminación ou non discriminación. Evidentemente, como comentaba o meu compañeiro Anxo Louzao, os cargos directivos, igual que en calquera empresa, é un aspecto que queda moi manifesto e que pode darnos a entender o que está sucedendo. Non é o único, evidentemente, non é o único aspecto a ter en conta, pero tampouco non é fácil neste momento estudar a situación da muller no ensino non universitario porque teríamos que ter en conta moitísimos datos aos que non temos acceso. A administración ten que poñer en marcha marcas de xénero en todos os seus estudos, en todas as súas estatísticas, para así poder levar a cabo estudos que nos digan que é o que está a acontecer. Sen embargo, co tema das direccións, si podemos leválo adiante, porque temos acceso ao censo, concretamente o censo do profesorado do ano pasado, do curso pasado, perdón, do curso pasado, agás no caso de Ourense, onde utilizamos o censo do profesorado do curso actual. Por lo tanto, utilizamos dous censos, pero que parécenos que non é significativo utilizar un ou outro, posto que, aínda que houve unhas oposicións polo medio, aprobou moita xente que xa o curso pasado estaba en activo, por lo tanto, non vai modificar os resultados. Pero son os datos que temos e debemos deixar claro cales son os que utilizamos. Por outro lado, o de si nun centro educativo é un home ou unha mullera que dirixe ese centro, son datos que conseguimos, están actualizados da páxina web da Consellería de Educación. Por tanto, datos que todo mundo, os que todo mundo pode acceder. Non estudamos todos os centros porque, por exemplo, as unitarias non nos parece significativo ese dato, posto que traballa unha única persoa aí e non se elixe director ou directora, e concretamente de 4 centros da provincia de Pontevedra non fomos capaces de ter actualizado o censo. Por lo tanto, eso quero deixalo claro, pero penso que non vai modificar, non modifica en absoluto os resultados. Os resultados que nun principio se fixos a análise por provincias, sen embargo, son moi homoxéneos. Prácticamente en todas as provincias a porcentaxe de mulleres é moi parecida, o 65,53 na Coruña, o 65,89 en Lugo, o 66,48 en Ourense e o 64,05 en Pontevedra. Podedes ver que sempre en torno ao 65% de mulleres con respecto a homens nos centros no conxunto dos centros educativos. Sen embargo, no tema de mulleres que ocupan cargos directivos hai unha pequena diferencia a favor de Lugo. Non sei exactamente por que sucede isto, porque realmente os concursos de traslado son a nivel galego,
Pero en outros campos eu teño observado tamén a participación en determinados campos un pouco maior das mulleres na provincia de Lugo. Son a porcentaxe de directoras, o 45 con 27% na Coruña, o 50 con 94, casi o 51% na de Lugo, en Ourense o 47 con 76 e en Pontevedra o 44 con 40%. Son porcentaxes globais, tendo en conta todos, todo o profesorado de infantil, primaria, secundaria, formación profesional e centros especiais, como os centros, escolas oficiais de idiomas ou centros de música e danza. As diferencias son maiores se temos en conta, se desglosamos por tipos de centros. Estamos falando de profesorado que pertence a dous corpos distintos, antes dicíamos o corpo A, o grupo A e o grupo B, agora dice A1, A2, é igual. A cuestión é que no corpo B, no A2, a porcentaxe de mulleres é moi superior á de homes, tanto que nos centros de infantil e primaria e CPIs, que é onde mayoritariamente traballan as persoas do grupo B ou A2, a porcentaxe de mulleres é do 73,03%, polo tanto, elevadísima. E, sen embargo, o número de directoras é o do 51,07%. Esta cuestión varía se temos en conta outros cargos directivos, porque nos centros educativos non só hai directores ou directoras, hai vicedirectores ou vicedirectoras, está a xefatura de estudos, está a secretaría e a veces dúas outras xefatura de estudos a maiores. Nós contabilizamos ese número de cargos e vemos que en xeral, no total, as mulleres que ocupan eses outros cargos é o 57,26% en comparación co de mulleres que ocupan a dirección que era o do 46,32%, aquí temos o 57,26%. Polo tanto, podemos comprobar que as mulleres ocupan porcentualmente dunha maneira superior outros cargos directivos. Habría que estudar por qué. Ao mellor intuitivamente non sabemos por qué, pero se queremos facer as cousas en serio, habría que saber estatísticamente as razóns de por qué as mulleres ocupamos outros cargos directivos nunha maior porcentaxe que as direccións dos centros. E sucede igual nos CPIs e máis nos centros de infantil e primaria. Noutros cargos directivos, as mulleres somos o 64,87%. Por lo tanto, unha porcentaxe maior que as direccións. E nos institutos de educación secundaria e outros centros, como son as escolas oficiais de idiomas ou centros especiais como de música e danza, as mulleres somos o 63,81% dos docentes e ocupamos, as mulleres significan o 38,16% das direccións. E noutros cargos o 44,68%. Tamén un pouco máis que a de directoras. Teríamos que facer unha proporción, parece que a muller ocupa máis direccións en primaria, infantil e primaria, que en secundaria, pero, en fin, é unha cuestión tamén de proporcións que habería que estudar máis a fondo. En conclusión, as direccións dos centros educativos e os cargos dos centros están, en xeral, mayoritariamente ocupados por homes, aínda sendo as mulleres a maioría dos docentes. Por certo, poderíase facer os estudos moito máis pormenorizados, habería que ter os datos, pero algo sí que podíamos conseguir, por exemplo, cuestións como da FP, na formación profesional, o número de homes supera o de mulleres. Non moito, pero sí supera o de mulleres. E, concretamente, na provincia de Lugo, por poñer un exemplo, hai 438 homes en centros clásicos de FP. Isto tamén hai que matizar, porque hoxe en día casi todos os centros de secundaria teñen algún ciclo formativo.
E polo tanto, o estudo hai que facelo, ou fixémolo nós, facendo referencia aos centros clásicos de FP, os que antes se chamaban centros de FP, que son os que neste momento se imparte mayoritariamente a formación profesional. E ben, son 438 homes, 421 mulleres, polo tanto superan os homes as mulleres, na provincia de Lugo, e de 12 centros que hai clásicos de FP, só hai dúas mulleres que ocupen a dirección deses centros. Creo que tamén é un dato concreto, bastante significativo. Polo tanto, se baixamos a niveis de ensino concretos, imos ver situacións tamén distintas. Todo isto debería facelo a Consellería de Educación máis amplo, pero, como decía Ánxelo Uzao, non só con respecto a cuestións de dirección, senón moitas outras cuestións que hai que estudar pormenorizadamente, poñer a marca de xénero en todos os estudos para saber exactamente como afectan as cuestións a homes e mulleres, que neste momento non podemos sabelo, e tamén ver cal é a diferencia real de salarios entre homes e mulleres na docencia. Porque se dividimos todo o salario dos homes entre o número de homes que se adican á docencia e o salario das mulleres, total das mulleres, entre o número de mulleres, así poderíamos saber tamén canto cobra en xeral unha muller no ensino e canto cobra un home. Aínda que, como tamén dicía él, nas retribucións básicas, lógicamente, pois non hai discriminación, posto que na administración iso non pode suceder. E 421 mulleres, se non deches un dato de 12 centros clásicos de FP... Sí, esos son homens e mulleres. Deses... Pero, como sacas esa... A ver, hai 12 centros que consideramos que son os centros clásicos de FP. En eses 12 centros hai 438 homens e 421 mulleres. Polo tanto, é nos únicos centros, se vos dades conta, no que os homes, o número de homes supera o número de mulleres. Na FP tradicionalmente foi impartida por homes en xeral, porque logo despois hai familias que tradicionalmente son impartidas por mulleres. Todo iso habería que pormenorizar moitísimo, non? Pero en xeral a FP está impartida por máis homes que por mulleres. E só dúas mulleres dirixen centros clásicos de FP en Lugo. En todo caso, tamén unha cuestión, un dato significativo, non? De que, pois, de que hai algún centro que só ten un home non destinado e que exerce a dirección. O caso contrario, pois, é difícil hoxe velo, non? Que tan dá un pouco, claro, que que sucede, que é unha anécdota, non? Decía outro, non é unha anécdota, porque eu estive comprobando, son bastantes casos. Non, pero decía no sentido de que podía ser unha anécdota dita así, non? Pero que evidentemente non se, na súa realidade non é unha anécdota, son é a mostra dunha realidade, non? Hai bastantes casos de centros con un único home, e ese home é o director do centro. Don, algo sucede, teremos que investigar que é o que sucede para que se dean casos deste tipo, non? Non pode ser todo casualidade. E iso que lle pedimos a Consellería de Educación, que poña en marcha estes plans de igualdade, este plan de igualdade, para facer esa diagnose da situación e logo, evidentemente, poñer en riba da mesa medidas para que mude esa situación. Logo, casos como de educación infantil, o que pasa é que é moi difícil, porque non temos acceso á información, ou sería, cando menos, moi difícil conseguila neste momento. A educación infantil, por exemplo, é prácticamente impartida por mulleres, a infantil. Claro, tendríamos que ter os datos en riba da mesa. Eu só coñezo a dúas persoas que imparten, dous homes que imparten educación infantil. Pero claro, estou falando de cuestións intuitivas ou de... Deberíamos ter eses datos encima da mesa, non? Vai ser que nos cuidamos educar na igualdade de xénero se a mostra que ten o alumnado diante, pois, entra en contradición, non? É dicir, a práctica, a praxe, neste caso, como en todos debir, evidentemente, debe avalar o que é a teoría, o que é os dereitos formais, de nos aplicar na práctica. Mentre que non exista, pois, esa igualdade na práctica, pois, tenemos que estar diariamente a facer a posible, non? Nada máis.